Corrubedo contou ante coa celebración do primeiro Open Spinning organizado polo Spinning Galicia. Este torneo de pesca deportiva reuniu na parroquia ribeirense a 125 persoas. Éxito o acadado na primeira edición do Open Spinning de Corrubedo, o torneo de pesca deportiva que se celebrou por primeira vez no municipio. Arredor de 125 persoas asistiron ao torneo, que puderon ser máis, pero que a organización decidiu limitar. As probas levaronse a cabo entre a punta do Corgo e o esteiro da Lagoa de Carregal, preto das dunas. Ademais, as condicións meteorolóxicas acompañaron durante toda a prova a que acudiron profesionais tanto de Galicia como de diferentes puntos de España, como Andalucía, Asturias e incluso dende de Portugal. A práctica deste deporte consiste en relanzar un reclamo artificial a auga a unha distancia previamente determinada para despois recoller este reclamo lentamente e a diferentes profundidades. Na sacada anse de imitar os movimentos dun peixe pequeno que poida presentar problemas durante o seu nado. A práctica do spinning de mar é unha das modalidades de pesca deportiva que se está poñendo cada vez máis de moda, xa se xa desde terra ou desde embarcación.